Atopámonos na Guarda, concretamente no Monte Santa Tecla, onde se encontran un dos castros máis importantes de Galiza. Á miña dereita podedes ver unha pequena reconstrución dunha casa típica. O aspecto actual é moi diferente ao que tiñan originalmente, xa que as casas estaban enlucidas e pintadas con cores brancos, azuis e vermellos. As construcións estaban organizadas en barrios, que tiñan almacéns e patios comúns. Estes pequenos barrios estaban constituídos por calles perfectamente identificadas. A planificación urbanística deste lugar tamén conta con canales de desaugue de auga. Este castro estaba perfectamente fortificado para defenderse dos inimigos, e aparte estaba nunha zona estratégica. Neste momento estamos na calzada romana, que dá acceso ao Facho, e se estades de acordo, imos aló. Estamos no Facho, caracterizado por ter unha garita de vigilancia de idade centenaria, que nos seus tempos foi un faro posiblemente romano. Estamos a carón do Facho, onde hai un castro. Este castro é importante xa que está dedicado a un deus indígena hebreo e a xente peregrinaba ata aquí. Ademais, aquí atópanse esculturas de máis de 3000 anos de antigüedade. Xa chegamos a Chandarquiña, situado na zona recreativa do seu mesmo nome, e onde vamos a poder ver un dolmen. Este dolmen é un monumento megalítico prehistórico que consta de cámara poligonal e un corredor orientado ao leste. Durante a excavación atopáronse ajuares funerarios nos que se atopaban ocres, útiles de pedra e restos cerámicos. Na vila de Marín, as casas metros da praia de Mogor localízanse un conxunto de petroglifos. Estes petroglifos son unha mostra excepcional do arte rupestre galaico de entre o milenio 3 e 2 a.C. E imos velos. Os petroglifos presentan uns motivos laberínticos e unha zona asardinada ao arredor intenta crear un ambiente arqueolóxico. Encontrámonos en Campo Lameiro, unha nova zona recreativa que nos permite coñecer mellor os petroglifos de Galicia. Agora mesmo atopámonos na Laxe dos Carballos, que é un dos petroglifos máis importantes de Galicia. Atopámonos no Outeiro dos Cogoludos, que foi restaurado e está caracterizado pola súa temática sobre a terra. Para finalizar esta visita, deixámosles con esta preciosa vista.